Bueno, bos días. Xa temos traballado un pouquiño, onte fixestes unha serie de cousas que vos indiquei sobre os romanos. Nestes días, entonces, vamos a empezar a ver un pouco todo isto. Pero antes de empezar, quería vos comentar un pouquiño que é o que vamos ver. Entonces, en primeiro lugar, vamos a facer unha especie de percurso histórico da evolución política do mundo romano. Vamos a empezar no século VIII antes de Cristo e vamos a rematar no século V despois de Cristo, dende o ano 750, máis ou menos, redondeando, ata o ano 476. Desde a fundación de Roma por Rómulo, un personaxe lexendario a que se lle considera o primeiro rei da cidade, ata a deposición de Rómulo, pero este outro, Rómulo Augusto, o derradeiro emperador da parte occidental do imperio. Veremos os cambios, como esta cidade, que en principio é unha cidade pequena, pouco a pouco se vai estendendo por fora dos seus límites, vai a ocupar toda Italia, e como no século II antes de Cristo prácticamente domina ou controla a maioría do que é a cunca toda do mar Mediterráneo. Unha vez que domina todos estes territorios, Roma ten dentro de sí un cambio político moi importante. Era unha república controlada por unha serie de organismos, o Senado, as magistraturas, e a finais do século I antes de Cristo cambia de organización. Aparece o imperio. Vale? E veremos que este imperio se divide en tres momentos bastante ben diferenciados, o que sería o Alto Imperio, o século I e II, que un momento pois como de crecemento, de florecemento, de brillo, e dividido por unha crise, a crise do século III, unha crise moi importante na que se modificou absolutamente o aspecto e a organización imperial. No século IV empezamos o que se chama o Baixo Imperio, que se prolongará entre o século IV e o século V. Unha vez visto o que é todo este proceso político, por dicirlo así, nos meteremos un pouco en ver como é esta civilización dos romanos. E veremos primeiro que é unha civilización urbana. Por que decimos unha civilización urbana? Porque é unha civilización que está baseada en cidades. Alá onde os romanos non hai cidades, o primeiro que fan é fundar unha, crear unha, porque é, digamos, o seu esquema mental, que ten que haber unha cidade que controle un territorio. Segundo, é unha civilización escravista. Que queremos que decir tamén con que é unha civilización escravista? Pois que a principal forza de traballo está sempre nos escravos. Quen son estes escravos? Que dereitos teñen? Que o que fan? Bueno, pois iso tamén o vimos ver. E, en terceiro lugar, veremos un pouco cales son as bases económicas e sociais desta civilización. Veremos como a sociedade se artella en diferentes niveis, como hai diferentes grupos que teñen os seus nomes específicos, e veremos tamén como é unha sociedade que se asenta en dous pivotes. O primeiro é unha sociedade agrícola, todas as sociedades antiguas son sociedades agrícolas, non son, ata o século XVIII que aparece a industria, non podemos decir que a base sexa a industria. E segundo, que é unha civilización comercial, é dicir, que estes produtos agrícolas se intercambian comercialmente ao longo de todo o imperio, creando fortes vencellos entre as distintas partes dele. Finalmente, miraremos un pouco que é o aspecto cultural religioso. Cando digo cultural e religioso me refiro que os romanos ao principio son un pobo pagano, politeísta, que teñen varios deuses e tal, que despois asimilan moitos destes deuses propios deles, os deuses gregos, hai algúns que son inasimilables, pero bueno. En fin, como a partir do século III vai entrando o cristianismo en Roma, e no século IV se convirte na religión oficial do imperio. Isto acompañado tamén de outras características culturais e artísticas. Tedes que ter en conta o primeiro, que seguimos a falar a lingua dos romanos. Eu agora, ao dirixirme a vos, estou falando latín. E dices, no, bueno, estou falando latín do século XX de Galicia. Pero latín. O que pasa é que, bueno, preferimos considerar o latín nese sentido unha lingua morta. Por qué? Porque a partir dun determinado momento foi cambiando nos distintos territorios europeos, pero no fondo
o que seguimos escribindo e lendo e falando en latín. Seguimos utilizando as mesmas letras que utilizaban eles e a maioría das nosas palabras non son máis que unha versión do vocabulario latino. Pois con isto nada máis, simplemente animémonos a traballar, non?